Ola, bos días, son Carla e son a logopeda daqui da área de peques de Amicos. Pola mañán, pois estou cos nenos da parte de cole, facemos sesións individuais, despois pola tarde pois temos a área de atención temperá e atención especializada, onde veñen nenos externos. O que se trata un pouquiño pois é de traballar obxectivos que se propoñen pois a partir dunha evaluación que se lle fai previamente. Estamos tratando pois de implantar un sistema aumentativo e alternativo de comunicación no peque para que poida comunicarse, para que teña pois unha comunicación funcional, por así dicilo. Son sobre todo actividades as que saímos fora, que temos moitas actividades nas cales compartimos xogos ou dinámicas con outros colexios, e a verdade é que pois, é un traballo super enriquecedor nese sentido, porque o que se intenta pois, é fomentar sempre a inclusión, sobre todo en patios dinámicos ou Integra Escola, que Integra Escola pois, é unha iniciativa onde vamos a outros coles e explicamos o que é un poquinho a discapacidade, e vamos cos nosos nenos, os nosos nenos realizan actividades comuns pois cos nenos dos coles ordinarios, sobre todo cando chega Nadal. Cando chega Nadal, pois que se poñen super contentos, facemos como ven Papá Noel ao colexio, repártense o mellor regalos, ou facemos unha actuación de Nadal tamén, e pois a verdade é que os emociona bastante, e pois sempre che fai feliz, o sea, ponche feliz velos felices. Pois unha área como é a miña, non, que é a comunicación, é moi importante porque, sobre todo porque temos moitos usuarios que non teñen linguaxe oral. E nestes casos, pois os obxectivos que se intentan traballar pois son a través de sistemas alternativos, como poden ser pictogramas, como poden ser comunicadores, ou sempre estimulando pois as zonas orofaciais para que emitan sonido. É moi satisfactorio cando acabas un obxectivo proposto cos nenos, xa que detrás de eso pois hai moito traballo e moita implicación por parte dos profesionais, non só neste caso de logopedia, senón por parte do profe do neno. É un traballo un poquinho multidisciplinar entre todos, non? Entonces, cando acabas, aínda que sexa un pequeno obxectivo, pois a verdade é que é un logro, e a verdade é que é un traballo super enriquecedor traballar con nenos que teñen discapacidade e con persoas con discapacidade. Son moi agradecidas e a verdade é que dá gusto vir a traballar.